O Concello de Pontevedra prepara unha nova reforma do seu pabillón municipal dos deportes. A remodelación importante de todo o edificio, non? Que non é, obviamente, enerxéticamente un desastre e xenera problemas tamén de perda de calor e en épocas tanto de moito calor como de moito frío, pois é complicadísimo manter unha temperatura axeitada para a práctica deportiva. O anteproxecto elaborado polo Concello ten un orzamento próximo aos 3 millóns de euros. Instalaránse paneis solares no teito para apostar pola enerxía renovable. Tamén se solucionarán os importantes problemas de illamento do edificio. Temos un problema de aislamento e, polo tanto, se vai a actuar en todas as paredes do pabillón, sustituindo o que haya que sustituir. Eles falan de sustituir garbancillo e tamén toda a carpintería exterior obviamente con ponte térmico, con cámara, en fin, evitando a pérdida de calor. Será a cuarta remodelación que se fai no pabillón dende a súa construción no 1963 e tamén a máis importante. O edificio foi Premio Nacional de Arquitectura e está considerado unha das grandes obras do arquitecto Alejandro de la Sota. Por iso, unha das premisas é respectar a súa esencia. Esa remodelación quere ser, e estamos en contacto coa Fundación Alejandro de la Sota para que sea o máis respetuosa posible. Indiscutiblemente, as necesidades dun pabillón municipal dos deportes non son iguais agora que no ano 1963, polo tanto, tentaremos de respetar ao máximo o proxecto original, que foi Premio Nacional de Arquitectura. O Concello optará con este proxecto a conseguir fondos europeos do Programa de Impulso á Rehabilitación de Edificios Públicos, PIREP. Nun prazo aproximado de 2 meses saberase se finalmente consegue esta achega europea.